Ola, estamos aquí para darvos a benvida a un novo capítulo de Falando sin cancelas, o podcast de igualdade do Concello de San Sadurniño. Hoxe, con motivo do día 15 de outubro, o Día das Mulleres Rurais, nun episodio no que imos tentar poñer en valor a vida e o traballo que desenvolvemos as mulleres no rural, intentando abranguir a nosa diversidade e afastándonos dos estereotipos. Queremos ollar un pouco alén dos mandís. Para isto están comigo tres mulleres de distintas xeracións que traballan e viven no rural, pero de xeitos moi distintos. En primeiro lugar temos a Fina López. Hola, Fina. Hola. Que é veciña de Piñeiros, na parroquia de San Sadurniño. Fina, dende moi nova, traballou para gañar a vida de rapaza calcetando roupa para unha tenda de Fene. Sí. Ao casar, levando a explotación familiar de leite que tiña a familia do seu home. Sí. Ademais de criar a dúas fillas e a tres netos. Sí. A día de hoxe está xubilada, pero aínda sigue tendo animais na casa e sigue atendendo da casa. Tamén temos a Sandra Suárez, que vive en Valdoviño, estudiou Dereito e especializouse en Igualdade. Agora mesmo traballa na intervención con vítimas de violencia de xénero no Concello de Ferrol, pero á vez tamén decidiu rehabilitar a casa dos seus avós en Santa Mariña e montar o proxecto das famosas maruxas de nata, que son unhas galletas tradicionais e ecolóxicas. Foi un proxecto que recibiu numerosas condecoracións e recoñecementos pola calidade dos seus produtos e tamén polo cuidado polo medio e o xeito de facelos. Por último temos a Carla Vázquez, que despois de criarse cos seus avós e coa súa bisaboa en Lapido, na parroquia rural de Ortoño, en Ames, ter que marchar despois ao urbano, a Bertamiráns, para estudiar, foise a Lugo a seguir cos seus estudios en veterinaria e decidiuse especializar en vacas porque tiña moi claro que non quería deixar de lado o rural. Ademais, dende o impacto que ten nas redes sociais, baixo o nome de Chuchameles, aproveita sempre que pode para reivindicar o xeito de vida no rural. Ademais de todo isto, foi a creadora da idea para a exposición fotográfica que imos facer tamén con motivo do Día das Mulleres Rurais. Nada, estamos aquí con todas vós, que vai, máis a ser mulleres rurais as tres, tedes unha historia de vida e unhas realidades que son bastante diferentes. Eu non sei se sempre tuvestes claro, as tres, que a vosa vida iba a estar ligada ao rural, dende sempre. Eu sí. Ti sei, Fina? Eu sí. E por qué? Porque sempre me gustaron os animais. Entonces aquí vai ir para outro lado. Pero nunca pensaches na túa vida ao mellor en estudiar en algunha cousa ou salir daqui? De primeiro, como che dixen, calcetábamos, pero despois ao casarme o marido tiña a granxa e xa traballei cos vacas sempre. E ti na túa casa tiñas unha granxa? Meus pais tiñan 4 ou 5 vacas. Entón sempre estuveches en contacto cos animales? Sempre estuve cos animales. E gustábanme. Sí. Entón traballei sempre cos vacas. O que pasa é que de primeiro era difícil, porque había que ordeñar a má. Xa. Despois tiñamos a ordeñadora. Despois xa puñemos o circuito. Entón xa despois xa viña o leite directo para o enfriadero. Claro. Entonces, dime. Claro, de primeiro costaba máis o traballo. Despois xa se levaba mellor. E tamén o que me costaba era que había que segar a erva coa gadaña. E despois tamén trouxemos o autocargador, xa segaba e xa basculaba e xa nada máis que había que botarlle aos animais. O sea que a automatización do traballo quitouche moito traballo do enfrido tamén. Claro, moito. Porque antes a que hora te tiñas que erguer? Tiñas que traballar todo o día? Levantámonos ás 7 da mañá hasta as 10 da noite, ás 11. Sempre. Claro. E despois coa maquinaria xa era de outra forma. Xa se levaba o traballo máis a gusto. Xa, traballabades entre ti máis o teu home. Sí, sí.
E as cativas axudaban? Eles Ou... axudaban, pero Rocío estudiou en Santiago e Rosario en Ferrol. Xa, Rocío fixo psicología e Rosario enfermera. claro. E cando viñan no verano, pas alpacas, pa o traballo así que había que xuntar para o inverno, sempre nos axudaban. E máis tiñamos personas que nos viñan, chamábamos para virnos axudar. Eu non sei como foi no teu caso, Sandra. Pois eu, a ver, é que tampouco, por dicilo de alguma maneira, coñecen outra cousa. Eu Eu tuve a tampouco. gran suerte de coñecer recordar aínda as miñas bisabuelas, as dúas, Joder, materna e que suerte. paterna, as miñas, por suposto, abuelas, aínda me morreu a miña abuela hai nada, que, bueno, para mí foi un golpe tremendo hai 4 anos, con 96 anos, e sempre estivemos na miña casa vinculados ao rural. Nací no rural, medrei no rural, os meus abuelos aquí en Santa Mariña, a miña abuela era filla de solteira, o que fixo que estuvera moi estigmatizada. Claro, que antes había moitas... Miña abuela Sí. non, perdón, miña nai era que é filla de solteira. Ah. Entonces miña abuela, desde que miña nai naceu, pois non podo volver a salir da casa. E xa houbo como un cónclave nese momento de irmáns, era unha casa de moitos irmáns, unha casa ganadeira, que é onde se exerceu sempre a agricultura e a ganadería, e decidiron, un pouco xa por solidaridade naquela época, non casar ningún. E Ostras! quedaron todos na casa. Entonces, claro, para min tuven varios abuelos, non son un, porque claro, a miña nai era filla única da miña abuela, e despois os meus tíos abuelos para min funcionaron como abuelos, Xa, non? erades unha familia extensa total. Era unha casa moi grande, de labranza, e, bueno, vinculada toda a vida ali nacín. Despois, na parte onde vivín, en Meirás, que é onde o meu pai, pois o mismo. A miña abuela labradora, a miña bisabuela igual. Entonces, todo eso marcounos a min moi especialmente, e aínda que salín estudiar fora, Claro, ibache dicir, ao estuve final... en Santiago, bueno, fun para Ferrol cando foi instituto, despois estuve en Santiago, pero sí que tiña moi claro que a miña actividade laboral, a miña forma de vida tiña que ser no rural, no? Para mí foi moi boa experiencia, por suposto, a experiencia universitaria, bueno, estar eses anos que estuve en Santiago estudiando, pero inmediatamente empecé bueno, como dices, especialiceime en materia de igualdade, que teime traballando por aquí polos concellos da zona, estuve traballando en Cene bastantes anos, despois xa pasei a ser funcionaria do Concello de Ferrol. Despois xurdiu este proxecto de Maruxas de Nata, como cando morreron todos os meus abuelos, os meus tíos abuelos, que eu recordo que sempre decían, ai, Dios mío, cando nós morramos, que vai ser disto, no? Porque eles Ostras. vían que tanto o meu irmán como a min Claro. fóramos a estudiar fora, e dixeron, a labranza e a ganadería estaban en certa maneira moi desvalorizadas, Sí, no? Porque sí. houve unha época, aínda agora, se ti, unha persona nova que se quede dedicar pois, á ganadería, que se quede Sí. dedicar ao rural, Teno complicado. pois xa lle din, sobre todo as persoas maiores, aí non, eu teño un fillo Sí, que sí. o seu obxectivo está estudiando bachillerato, pero o seu obxectivo fundamental é continuar no rural, continuar con este proxecto que Ostras, temos aquí, que bueno, guai, diversificar en Maruxas de Nata. E sí que é verdad que ainda hai voces que dicen, home, que no rural tanto traballo, pero era o que decía ela, no? Ahora veo a automatización, Claro, veñeron as claro, modernidades, e non claro. está para nada reñido o que é a tradición e a Xa se pode cultura ter nosa, vida. que Ahora- temos tan arraigada, porque eu Lévase teño moito tan mellor agora que antes. Claro, moito Sí, mellor. moito mellor. E agora, bueno, hai avances importantes a nivel, pois a todos os niveis para que Sí. podamos, nós mesmas, xa temos obrador aquí no rural, no principio costounos moito, Xa, claro. porque non é igual instalar unha galletería nun polígono industrial que instalala aquí no rural a nivel de todo, Sí. servicios, suministros, Claro. pero bueno, hai que ter constancia, tes que ter claro que che gusta, porque che ten que gustar moito. Claro. A min xa non me planteo que me guste ou non, é que é xa a miña esencia, que A túa forma de xa non me vida. atopo tampouco ben, ou non me atopo ben, Fora, quero decir, xa. Sí. viaxo e paso ben, e vou a cidades e tal, pero evidentemente a miña forma de vida ten que estar ao redor deste É rural. que Sí, eu Para sí min que é me así. acordo que teño como un recordo moi vívido de miña avoa, que bueno, que aínda vive, quero dicir, suerte. pero teño un recordo de cando era pequena, de que, bueno, a mí tamén sempre me gustou moito o modo de vida do rural,
Bueno, eu ao mellor estaba máis en contacto co que é o mundo das plantas, Aí vos co dos animais. as flores. Sí, sempre me gustou sí, moito. sí. E sempre tuven como o desexo de quedar aquí ou polo menos cerca. E sí que teño como o recordo de miña avó de dicirme non quedes, ti estudia e Efectivamente, marcha de aquí. que era o que nos decían. Que isto é todo unha Sí, sí. O pobreza, campo é a é traballar. pobreza. Claro, eu Sí. penso que esos tamén son estereotipos, non deixa de ser que temos que Pois temos as que miñas cambiar. fillas estudiaron, pero sin embargo non se quixeron ir lonxe. Claro. Porque tamén me axudan. Claro. Claro. Sempre me axudaron. É que E ademais- nos veranos decían os que nos viñan a axudar, cargan un tractor de alpacas ou do que sea como calquer home. Sí, ó. Porque vían que nosotros traballábamos moito, elas axudábanos. E ti, Carla, tamén Sí. tuveches claro sempre? Sí, o sea que en verdad ni siquiera me planteei en ningún momento que quero facer e que tuvera máis opcións. O sea, igual sí que a nivel profesional non o tiña tan claro. O sea, eu sabía que quería estudiar veterinaria, gustaban moito os animais, precisamente por vir dunha familia de rural que sempre tuvo animais e ter contacto con iso, pero hasta que non cheguei á universidade e fixen prácticas e tal, non descubrín que realmente quería dedicarme a bovino e a grandes, Xa. a veterinaria de campo. Pero que sí, sempre tuve en claro que non quería marchar do rural, que de feito o que me gustaría é volver á miña zona, a Ames, vivir na aldea, na miña aldea, o sea, eso sempre tuve en claro. En Lugo, de feito Lugo gústame tanto, porque é como un sitio moi pequeno, moi familiar, é moi vila. Xa, Non sí. é nada É unha cidade, o pero que é decías ti, máis- que a min podeme gustar unha cidade para ir a visitar ou... Efectivamente, Sí, sí, a mí pero pásame xa igual. me para vivir, agobio, no. o sea, eu levo moi o rural, esa esencia dentro de... o sea, é parte da miña identidade e non me vexo sin ela, en ningún momento. A mí pasoume sempre igual. Sí, tamén. Además, ela ten o factor engadido que sí que é como unha precursora, non, na súa profesión, Xa. non precursora, pero quero decir, o estereotipo realmente masculino en animales grandes, en veterinarios, Sí, Pero bueno, teño que eh, decir que xa precursoras foron vai outras cambiando, non? antes. Sí. Claro. O sea, eu agora aterricei e xa tuvo que ser duro na súa época para elas, pero abrironnos moitísimo camiño. É que viñera unha veterinaria, unha muller á casa, cando se Bueno, poñía para parir unha vaca, Sí, cando se poñía... Viñan máis ben homes, pero Claro. bueno, eu acórdome cando saneamos unha vez, xa xo contei a Oriana. Ai, sí. Veu unha veterinaria que era moi joven, que sería como ti, era joven tamén. E tiñamos unha vaca que era un pouquiño atravesada. E dixo, non, yo me marcho sin sanear. Pero ti, como te vas a ir sin sanear as vacas? Ti non te pero tiñalles medo. Decía, dixe, pois yo me marcho, yo non las saneo porque esta vaca es de cuidado. Despois fun chamar a filla, que de feito fixeron casa cerca da miña as dúas fillas. Fun a chamar a unha filla que aquel día librara do traballo, estaba na casa, a Rosario, e veu e axudoume a aguantar Entonces, entre nela. todas, distes Entre feito. todos, fomos aguantando ben nela, Claro. e entonces saneouna, pero tiñalles moito medo, e dixenlle eu, pero muller, non podes deixar as vacas sin sanear, se non estudiaras outra cousa. E pero despois bueno. berraron as fillas, dixo, mamá, iso non lle tiñas que decir á rapaza, dixen eu, pero eu dixenlle a verdad, porque como non me iba a sanear No, as pero vacas? a rapaza tiña razón, vou te explicar por qué. Porque, de feito, ese é un tema no que tamén marca moito a diferencia homes e mulleres, porque xusto nas Aquela muller empresas tiñalle moito medo ás vacas. Eu non A creo ver, que fora a as ver. vacas. O sea, hai empresas xusto de saneamiento que hai varias galegas que buscan precisamente contratar mulleres para facer ese tipo de cousas, porque hai, e isto é estadística, son datos reales, que hai moitísimos máis accidentes laborales en ese ámbito de homes por culpa de facer ese tipo de cousas. Porque son uns que brutos. Exactamente. Eles teñen que sanear 80 vacas en unha hora Xa. e E non teñen van a cuidado. tope e dá igual nin medidas preventivas nin de Claro. nada. Entonces, eles van a tope, patada na cabeza. Adiós. Sí, E as Claro. mulleres din, vale, prefiero non sanear esa vaca porque vexo que me vai tocar ou o que sea. Buscar axuda.
Claro. Pero E non hai accidentes laborais. Pois eu recordo sempre na miña eh, casa a miña abuela era que atendía os partos das vacas e despois tiñan tamén porcas de cría. E recordo de dormir a miña abuela coa porca toda a noite, Cando porque estaba claro, de viñan os pa parir. porquiños, claro, entonces había que atendela porque os porquiños teñan todos que Joder. vivían tamén de Claro, eso, despois se claro. vendían, Sí, e claro. o sea, E os co días final- antes de tal dormía, eran as Claro. mulleres máis que os Ah, homes, sí. Aí de as que se nosotros ocupaban é de que- ordeñar, as que se ocupaban incluso de atender Ai, as vacas. no, o meu marido facía todo como a min, Ai, na miña casa Iso máis era- as mulleres, iso era unha suerte Sí, fina. Sí, na miña casa máis as mulleres. Que eu tamén vos quería A verdade que preguntar, sí. Todo. quería vos preguntar un pouquiño, ao millor xa tanto no traballo como na vida en general, cales foron as principales ao millor dificultades coas que vos atopastes sendo mulleres que vivides e que traballades no rural? Bueno, claro, é que nosotros tiñamos que traballar como os homes e despois na casa, facer o da casa solas. Eso era máis o problema, que na casa o meu marido non facía. Claro. A carga mental. Non Claro, axudaba. claro. Fora sí. Bueno, mental e físico, axudábame, porque toda a mental, casa, exactamente. Pero Bueno. despois eu tamén tiña que facer o da casa. Claro. Bueno, xa as miñas fillas eran grandiñas cando morreu a miña sogra, de comer facía ela, pero despois o resto tiña que facer eu. E mas eu iba ao traballo de fora como a el. Claro. Iso ao final, claro, porque En cambio agora teño o xenro, o marido de Rosario, fai todo na casa como ela. ves, claro, é que tamén se nota como vamos avanzando. Claro, todo. Todo. Claro. O outro día dixen, tamén planchas, que máis ten planchar que facer outra cousa. Todo como a miña filla. Home, Pois que é agora verdade. as cousas cambiaron moito. Claro, Eu, a nivel... era que ela é, como digo, o meu home para descansar na casa nada. Claro. Claro, era Nada. diferente, había outra educación distinta. Claro. Claro. Bueno, que aínda falta moito, por Sí, recorrer ese tampouco camiño. hai que aplaudir. Sí. Eu a nivel Pero- profesional, a dificultade que encontrei, bueno, que efectivamente hai, eu xa non viví unha generación como a dela, non? Claro. Xa estamos falando Eu teño xa de outra 74 generación. anos. Claro. Pero a única dificultade, máis que dificultade, incomodidade, algunhas veces o propio feito de ser muller. Tanto na miña profesión como abogada, porque eu recordo que chegaban ao despacho, abríamos a porta e me preguntaban, o abogado onde está? Ah. O abogado son eu. Xa. Sí. Claro, chamaba, non é, ainda encima que te vían nova, e que te vían ademais que non eras un home, e despois a nivel da empresa, o mismo. É dicir, Claro. Cambiou moito, pero os ainda que dirixen falta, as ainda empresas, falta. as grandes empresas, cando tes que ir a falar con, Xa, como que non se con creen que seas clientes, ti quen con dirija. proveedores, están acostumbrados a que, bueno, un mundo preferentemente de homes. Sí. Evidentemente están cambiando moito as cousas, Sí, pero aínda, sí, sobre sí. todo con generaciones, cando vamos a falar, bueno, pues, con xerentes de grandes empresas, pues, que nos fan determinados encargos ou que nos chaman. Claro, o feito de ser muller, a ver, volvo a decir, salvadas as distancias con dúas xeracións antes Sí, que a home, claro, miña, sí, que efectivamente sí, non tuvo sí, nada que ver. sí. Pero sí que aínda en Aínda hai, en determinados ambientes sí que todavía se deixa ver ese tipo de dejes, prexuicios, xa, efectivamente. Eu teño un neto tamén que está no 3º ano de abogado. Claro, moi ben, En pois, Madrid, ánimo. Gabriel. A ver. E ti non Sí, sei claro se que tiveches sí. algunha... Eu sí, estou bastante de acordo co que dis e no meu caso persoal, aparte de o ser muller e o ser unha muller nova, eu creo que a min a miña estética como que a xente me ve a min, son unha muller nova que me gusta maquillarme, ir arreglada, vestirme ben e tal, e como que a xente lle parece eso incompatible con Ser ser muller unha muller rural. Claro. Ou como Ou vai a ser ser esta veterinaria, exactamente. claro, porque hai que andar como sucia, hai que andar sí, sucia, claro, hai que andar exactamente. din, oi, esta non Claro, vale para pensas nada. que non porque- vai valer, efectivamente. porque, claro, Veme claro. moi asociada ao femenino, Sí, ou moi sí. pequeniña, moi... Sí. No, pero como esta non pode nin co rabo da vaca ou Xa. Claro, ou no, esta que efectivamente, ven cas uñas sí. pintadas seguro que nunca plantou unha berza ou cosas así, que Sí. se non a plantara tampouco pasaba nada, que por eso non deixo de ser unha muller rural. Exacto. Pero eu sempre estou sometida a ese tipo de... Sí, si non sí. son comentarios, son... Pues, Sí, existe, sí, non? sí, esa mirada, efectivamente. Sí, esa xa mirada Está de- aquí como no a imaginario ver que colectivo pasa. Claro. de decir, que bueno, un a ver home que pasa, da ¿no? miña idade, Claro. ca estética que sea, Sí. non se ve Non vai sometido a ter, eso porque sí. nadie o cuestiona de primeiras. Claro. E eu sempre teño que demostrar
que sei X cousas, que sei facer X Sí. cousas, ou que simplemente é parte da miña identidade ser unha muller rural, porque xa vai máis alá do profesional, simplemente do... Do estético. Sí, sí, aquí é eso. Sí. A min o que me ten pasado como muller rural é unha cousa parecida ao teu, pero un pouco como ao revés. Como que se me ten tildado a veces en certos círculos profesionais, bueno, antes cando estaba traballando na academia ou tal, teñemo dito non desde a propia academia, pero si xente desde fora, que a miña forma de falar ou a miña forma de expresarme era demasiado rural. Que igual non era tan fina como as miñas compañeiras, que igual debía de modificar a miña geada. Mellor non vamos a entrar nel, porque claro, de verdad que se bueno. non xa... Pero como a ver, que se si, non como que moito si de- entramos. Claro. O sea, que teño además un Neses comentario que estereotipos. me dixeron como 1.000.000 de veces de pero ti, o sea, porque eu agora en Lugo non hai nin geada nin seseo, Xa. son os meus rasgos No, dialectais. claro. Entonces, Como que o ao fuches principio- perdendo e tal. Non é que fora perdendo, é que fun eu conscientemente deixando de lado chegar alá, que xa me parece triste. Xa. O sea, eu vou á miña casa e falo E sáleche, así, claro. pero fora xa non, porque en Lugo era todo o tempo comentando ai, pero dis jato, Sí. Sí. e foi tal desgaste no momento que dixen paso, o sea, Si xa para Sí. evitar o comentario, Exactamente. que xa sabías que se Claro. che iba a caer Sí, nese pero momento. cando uso os meus rasgos dialectais, máis eu son un pouco mal falada, teño que dicir, cando, bueno, é así. Xa. Entonces, o comentario estrella sempre pero como vas a falar así ti, que sempre que eres unha señorita que vas sempre tan Arreglada, arreglada, tan xa. maquillada tal, E e despois soltas ves tal falando- xuramento. Sí. A min o comentario estrella Que pasa? O sea, eh, eu por ser unha muller non podo xurar ou está mal que o faga e un home non. xa. Bueno, bueno, ese logo caso cada tamén un, o teño pero de son moi eso mal falada, sempre o non sabe penso. Oriana e digo Non, en plan, barbaridades. porque está mal que pero eu- tamén estuve moito tempo con miña sogra e máis con Serafina, que eran unhas señoras moi maiores. Entón dicían palabras de moi antiguas e quedáronme. E todo por ali cos Claro. veciños a veces sin de ser A min din, ai, bueno, dis cada cousa, pois sale Porque así. se quedou das persoas Entón, maiores, claro que sí. O comentario Sí. estrella que me facían eran ai, é que a túa forma de falas como unha velliña. Ai, Sí, tal cual, sí, E pois a eu min quedaronme cousas de... Iso ao contrario de molestarme Claro. e de Porque avergonzarme, ibache é decir, un orgullo. É un eu- orgullo, porque eu penso que as mulleres do rural, novas e vellas, termamos dunhas tradicións que veñen de moi lonxe, e iso tamén se reflexa na forma de falar e na forma de Por expresarse. Claro, claro. E non sei, Ai, eu- pareceume un comentario que era un pouco sacado de De lugar, quicio, sí. pero, No, ao contrario, porque pero para eu estou min moi orgullosa é unha diso. riqueza. Sí, Eu teño sí. 2 fillos e desde que naceron, bueno, o meu marido é de Lugo, entonces conocímonos na universidade en Santiago, na Universidade de Santiago, e ali, por exemplo, que sí que me gusta moito de Lugo, é que poñen moito máis en valor, quero dicir, por exemplo, aquí en Ferrol, no? Na zona que temos, na cidade que temos como máis cercana, o falar en galego, os nenos pequenos, tal, non está Xa, tan- claro, ti vas a unha cidade como Lugo e fala galego prácticamente todo o mundo, os nenos pequenos falan galego En sempre. Mureche é como- tamén, Sí, nas por aquí- Pontes tamén. por aquí na Tamén, zona pero aquí rural si vas, sí, por pero exemplo, unha a neta de Coruña 4 ou te vas anos a e fala Ferrol, todo gallego. Claro, pero se Claro, vamos ao urbano, Díxolle- é verdad que se te vas ao urbano menos. Ali unha veciña, e morreu miña irmá, e dille a pequeniña, e onde está a tua irmá? Está no ceo, mirou a pequena, ten 4 anos, di, pero eu estou mirando e non vexo. E fala todo en gallego. Sí, pero sí que é todo. certo que, como decía Carla, Pero unha riqueza. ao mellor hai Sí. en zonas ou en sitios que, aínda que se estea na cidade, sí que teñen como máis contacto, nas cidades máis pequenas, como máis contacto co rural, e Eu que en Lugo valorizan sí que o máis. percibo moito, Sí, porque, en Lugo bueno, sí. vou, Por eso me encanta. levo 25 anos casada, Xa. celebrei este ano as miñas bodas de ouro, digo de plata. Pois que cumplas as e de vou, ouro, con e vou, salud e e vou, suerte. vamos, teño ali a miña sogra, e vamos habitualmente todas as semanas, non? E coñezo moito a cidade dende que me casei por eso.
E sí que é verdad que é unha cidade, eu coincido contigo, porque é unha cidade moi amable nese sentido, Xa. no? Co rural. É unha cidade que, aínda que é unha cidade, bueno, non tampouco grande, pero sí que non deixa de ser Un pouco máis pueblo. unha aldea grande Sí. que unha cidade pequena, no? Claro. Entonces, En hai sitios todavía nos que se conserva o e xenro Eu de penso miña irmá que- tamén é de Muras, e tamén en Muras tamén. Xa. Sí. Fálase moito o gallego, e Sí. por iso a nena fala gallego todo. Eu por iso me refería a que penso que a día de hoxe, aínda como dixo Fina, sí que hai bastantes avances e cada vez valorízase máis pois o traballo que fan as mulleres no rural, axúdannos tamén un pouquiño coa carga, que non nos debían axudar, debía de ser colaborar porque é a carga de todos, pero sí que se ven algúns avances. Pero tamén penso que siguen estando eso que falábamos como moi presentes certos estereotipos de como temos Sí, que ser bueno, as eso mulleres seguro. e como Sí. temos que ser as mulleres rurais. Sí, eso seguro. Sí, sí. Eso segurísimo. Bueno, eu para ir facendo como o bloque último, tamén vos quería preguntar a cada unha de vos por que pensades que é precisamente importante o papel que teñen as mulleres no mundo rural. Pois eu creo que é moi importante. Moi importante, moi importante. Pero por que crees que é importante o papel que facemos? Pois por todo. Porque a muller é pa todas as cousas, casi. O home é pa varias cousas, pero pa todo é a muller. Non, é verdade, É que somos... Mais porque se a muller fai de comer, porque se a muller dá roupa, Xa. se a muller planta lechugas, planta tomates, planta... O home de todo non fai como a muller. Xa, tería que facer, pero Tería non fai. que facelo, pero non fai. Xa. Así es que para todas Somos- as cousas somos é nosas moi que termamos de importante todo. a muller no rural. Xa. Moi importante. A ver, eu penso que a muller tradicionalmente foi o sostén Claro. do rural. Non me salía a palabra. Recordamos hai moi pouco tempo cando nas explotacións solamente podían estar a nome dunha persona, estaban sempre a nome do marido, que era quen cotizaba. Sí. Agora, afortunadamente, a legislación cambiou Eu tamén e xa pode ser... que daquela meu marido era 12 anos máis maior que min, e dixenlle eu non vou pagar a cartilla porque eu teño tempo de pagala, que son máis joven, e ele apuntoume, e despois a que enfermei fun eu, aos 40 anos deu un infarto moi fuerte, e entón xa tiña pago a cartilla e xa me empezaron dando 30.000 pesetas. Pero claro, ti Pero eu xa- puideches pagar a cartilla gracias a que o teu home quixo. Sí, Claro, pero en moitos casos non era así. Pois, claro. O home era o que cotizaba e a muller por era a que eso, traballaba. Ali unha veciña dixo o marido, non, ti non pagas porque xa pago eu, Claro. e non lle deixou pagar. E despois estuvo Pero- traballando toda a vida sen poder despois cotizar nada. Sí, e o meu Claro. marido dixo, non, porque non se sabe quen vai enfermar. E a que me deu o infarto foi a min. Claro. Xa moi joven. Claro, xa non, moi joven. a ver, a nivel traballo, por supuesto, Un infarto moi efectivamente pódense compatibilizar os mulleres cos homes e puideron traballar arreo E os paguei. dous, no? Pero a nivel máis de emocións, Si, de casi sempre sensibilidades, pagaba ele, a muller non pagaba nada. Claro, a nivel de Pero- sostén da familia, sostén de emocional unidade, tamén. sí, Sí. a min, bueno, eu sempre na miña familia é un sistema moi matriarcal, no? As Xa. miñas abuelas ao seu redor forxaron toda a familia, ensináronos a importancia, a poñer en Sí, valor non solamente sí. a familia, senón o sitio onde nacemos, a felicitarnos todos os días da inmensa sorte que temos de nacer no rural, a que nos pa min, a que me deron todas as aprendizaxes da vida, os máis importantes, coas súas historias, as súas experiencias, as súas dificultades. Sí, Entonces, sí. para min supón un aprendizaxe Sí. tremendo, que evidentemente lle gardo o mesmo cariño aos meus abuelos, Sí, pero home. non era nin a mesma forma de contar as cousas, nin a mesma forma de velas, Nin a mesma visión, Sí, exacto. nin a Sí. mesma visión, nin a mesma forma de pois eso, soster a familia dende un punto de vista máis Máis unida e máis claro, todo. que eu máis tamén emocional e penso- máis de Sí. sentimento. Sí. Tamén penso que ese sostén, o sea, é unha cousa moito a valorar, porque xunto co sostén tamén sempre ven unha carga. Tamén. Emocional, Moi grande. Sí, como moi decía Carla antes, emocional e de mental, Sí, non? Porque ao sí. final ter que traballar como un home
no campo todos os días, pero que o teu home ou os homes da túa familia non traballen como a ti, Claro. ao final é o que se fala sempre dende o feminismo da doble xornada laboral, non? Sí. Que ti estás traballando todo o día, sobre todo tamén no rural, que ao final é un traballo moi apegado á túa vida, que non, sobre todo antes, que non desconectabas, que non tiñas vacacións, Efectivamente, todo non- iso sumado ao traballo da casa facía que as mulleres non tuveran un minuto do día de descanso. Claro, e Entón- despois outra cousa, nosotros tiñamos 25 ou 30 vacas sempre. E despois, claro, non tiñas un sueldo cada mes. Claro, claro. Porque o que ibas facendo íbalo invertindo. claro. Sempre o ibas invertindo. Nunca nos faltou nada, gracias a Dios. Pero nunca tiñamos cartos porque sempre había que facer isto, había que facer o outro, Claro. había que para ir mellorando. Era Esa moi falta duro. de recoñecemento do traballo femenino e sobre todo no rural, o sea, fixo moito estrago, E Claro. despois non nos olvidemos tampouco E que tamén a decía autoestima ela, das propias mulleres, Claro. que non se valora. E o que decía Claro. ela era o traballo de fora, a labranza, ou a ganadería, Sí, ou o que sí. tuveras, E despois o da traballo casa. de dentro da casa, e non nos olvidemos tampouco de unha faceta super importante que era o cuidado das persoas dependientes, das Sí, persoas maiores. por Claro, supuesto. Claro, a quen lle tocaba? Sí, As sí. mulleres tamén. Sí. O das Eu máis e o das As sogras. mulleres iban para a Claro. casa da sogra e ao final quen cuidaba a sogra, quen cuidaba as persoas maiores, quen cuidaba os nenos cando nacían, Claro, sempre claro. eran as mulleres. Sí. Entonces, Eu, é que eran tantos Responsabilidade, frentes abertos claro. e despois as preocupacións que todo eso xenera, porque eu Sí. recordo da miña avoa que tuvo 7 netos e netas e cada cousa que nos pasaba a nós, claro, como nos criamos Ibades a con ela, ela, claro. íbamos a ela e ela sufríao como, Ai, sí, no, sí, igual que nosas sí. nais, Claro, no, estamos claro. falando. É Sí. que como algo que se perpetúa por xeracións. Entonces eso témolo tan interiorizado Que non lle al damos final o parece mellor que é un valor. traballo propio das mulleres Sí. cando debería de ser compartido e despois a falta de remuneración e de compensación, Claro, que ao fin e é ao o que cabo digo eu. é unha motivación, non? Decir, o meu sí. marido vai traballar e trae este sueldo a casa, pero é que se facemos unha estimación das horas que eu traballo, se lle poñemos unha cotización do precio hora e vemos canto traería, se económicamente o claro. valoramos, Canto traería eu eso á é o que casa. lle falta á muller e sobre todo no caso da muller rural, pois claro, Claro, moitísimo máis porque acuciado. eu nunca, como digo, nunca nos faltou de nada, pero o que pasa é que tamén o que íbamos ganando tamén non había que ir invertindo Claro. para ir mellorando. Claro. Porque había diferencia de segar a erva a garaña a ter o Home, xa, autocargador. claro. A de ter o circuito Claro, a non ter. que iso ao final e tal. era o que falábamos antes, que tamén sacou moito traballo de diante. Claro, claro, pero iso exacto. tamén... Claro, Eu onde digo queda a que- calidade que da vida das penso mulleres no rural? Non claro. se falaba, a calidade de No. vida empezamos a falar agora da calidade Claro, de sí, vida. sí. Pero dilla a miña abuela naquel Pero, momento claro. que calidade de por vida iso que tiña, falábamos ¿no? antes de que Sí. ao ter esa visión sempre nos dicían que escapáramos diso. Claro, Efectivamente, claro. porque ao Sí. final decías, va a ser unha esclava toda a vida, No, verdad? Eu creo que precisamente o papel da muller, e sobre todo no rural, ten moita importancia no seu punto de vista, porque creo que en moitísimos casos e moitísimos temas é moi distinto ao que teñen os homes en xeral. Claro, moi diferente, E, que non ten nada que ver. Sí. Claro, é moi importante para poder avanzar en moitas cousas e para, quero dicir, se o home só ten o que ten a voz cantante e o poder en todo, só se vai a facer o que el quere no momento que a muller empezou a dar a súa voz e a aportar a súa visión, que era en moitos casos radicalmente distinta, aí eu creo que foi cando se puderon empezar a cambiar moitas cousas e a evolucionar en moitas cousas, porque se dou voz a unha parte que non tiña e que tamén tiña moitas cousas que decir e moitas ideas moi boas, como Sí, os avances claro. tecnolóxicos, por Sí. conozco moitos casos de moitos homes de no, aquí vamos a facer todo como se fixo toda a vida porque Por non coitar a máis exactamente, naide. que digo sí, eu sí. e a muller, no, aquí vamos a poñer un robot de ordeño porque eu non vou Claro, estar aquí claro. Sí. todo o día e todos os días do ano pendiente desto porque eu tamén quero vivir e ao final é a mellor decisión que podes tomar e como ese que é un exemplo moi concreto, un montón de cousas Sí, Que ao final non se valoraron ao longo do tempo. Exactamente, Tamén dicíalle eu o marido, eu quitaba o carné, e dixo, ai, non, porque ti tes que atender os nenos, tes que facer isto e outro. E o meu marido dixome, non, o carné telo que quitar. Funo quitar cando as fillas eran pequenas, debe haber 40 anos que eu teño, máis.
iba no tren e viña. E claro, eu suspendín 2 ou 3 veces na pista, porque no teórico quitei Que na bueno, primeira Fina, vez, pero eso- despois na pista suspendí unhas cuantas veces. E un día cheguei chorando, porque iba no tren e viña, e claro, as pequenas eran pequenas, iban nun taxi ao colegio, e a miña sogra en paz descanse daballe a merenda cando Claro. viñan. E dixo o meu marido que iso tamén, pero outros homes non lle lo deixaban quitar. Claro. Dixen eu, non vou volver porque suspendín 3 ou 4 veces e tal. Dixo, como se suspendes 20? O carné quítalo. Que iso E tamén quitei no é bueno. é algo que non se valora das mulleres rural, o illadas que estaban. As que eran do meu tempo, por ali casi non ten naide. Claro. Porque lle decían, no, ti pa que queres o carné. Xa, encima tes que depender todo Claro, Claro, é que é unha dependencia absoluta, sí. Bueno, no. para ir acabando como última pregunta, gustaríame preguntarvos se credes que agora mesmo se está poñendo en valor xa o papel que ten a muller no rural da forma correcta, para acabar, que cousas pensades que se poderían facer? Mellorar. Sí. Bueno, eu non sei, eu agora mismo creo que vai indo ben adiantado, pero bueno, ainda falta, pero bueno, a como foi, é por ser e cantar. Porque, como digo, eu vexo ali o meu xenro que ten a casa cerca da miña, fai igual que a filla todo. Todo. E máis, el vai traballar como ela. A ver, eu penso que sí que é Pasa a verdade. fregona, pon a lavadora, Todo, pon a sí. roupa a secar, este día xa, pero pensei que non planchaba, así tamén plancho. Asistimos, eu penso que agora o momento no que o papel da muller está sendo cada vez máis valorado e posto en Claro. valor da muller no ámbito rural. Penso que a min dame un pouco de medo, ¿no? Porque como isto que falamos de que ahora todos queremos ser naturais, todos queremos ser ecolóxicos e facemos estas campañas de greenwashing e tal. Entonces, Xa. dame medo tamén que agora poñamos o papel da muller en valor no rural, porque, bueno, é o Que o que queda ben, esencialicemos é o moito. é o políticamente Xa. correcto, entonces o que hai que facer é cambiar mentalidades. Eu penso que é moi importante a educación, porque non hai outra forma de cambiar a mentalidade dende un punto de vista pedagóxico que coa educación. Entonces, que ese sentimento este interiorizado nos rapaces e nos rapazas desde as idades máis tempranas de educación, vale? Porque agora quizás é o que hai que decir, ¿no? Que ven as mulleres no rural, ou as mulleres na ciencia, as mulleres na tecnología, as mulleres... Pero penso que aínda a sociedade ela mesma non o cree verdadeiramente, porque despois vas á estadística pura e dura e ves quen está nos puestos de alta representación, nos postos directivos, as explotacións incluso ganadeiras ecolóxicas a nombre de quen estás, grandes empresas. Entonces penso que aínda que é algo que xa se está empezando a falar, que xa se está empezando a exteriorizar, a verbalizar e cada vez con máis forza, quédanos todavía outra ou dúas xeracións que se incide Para que arraigue ese pensamento. para que arraigue Sí. ese pensamento a través da Sí. introducción nos niveles educativos máis básicos. Sí, Eu penso o que que sería creo- o quiz. Sí, pode o ser. sea, eu non sabría que accións tomar como tal para mellorar eso, pero sí que coincido que hai que romper con un montón de estereotipos aos que estamos atados, sobre todo as mulleres do rural, porque eu, desde a miña experiencia, como que sempre tuve a sensación de que un home rural nacía, ou unha muller de cidade nacía, pero parece que unha muller de rural ten que facerse. Ti non naces sendo unha muller rural, ti tes que conseguir como un montón de checks de Sí, unha lista de efectivamente, cousas claro, para que sí. outros te consideren a ti unha muller Sí, rural, claro, que den o pareceme título igual. de Eu penso que te tes que merecedora de eu eso, penso que ¿no? te tes que facer cando sales un pouco do que a xente ten na cabeza que é unha muller rural. Como que o tes que demostrar todo o tempo. Claro, exactamente. E é algo que non, quero dicir, a outras persoas non lles pasa e, o sea, ao final tamén é unha carga e é por un acúmulo de estereotipos e cousas que non me competen a min. Exacto. Que os demais. Competen cambiar a visión. Estásme arrancando parte da miña identidade cando non tes nin idea e o fas por un conxunto de estereotipos e tampouco che ten por que importar tanto. Xa.
Xa. Claro, ademais, sobre todo, quitar a idea de que a muller rural é únicamente aquela muller que nace no rural, vive no rural, traballa no campo. Exacto. No. Exacto, Ahora claro. mismo, a muller rural pode nacer no rural Pode ou ser non abogada. nacer, efectivamente, e pode desenvolver Pode ser o meu axente de igualdade. podemos desenvolver o Exactamente. noso traballo no rural, non necesitamos, quero decir, pensar que única e exclusivamente a muller rural é que a que está ali plantando leituga ou Exacto. arrancando tal ou Sí, coa sí, vaca. sí, que pode hai que facer É dicir, calquera ahora cousa, mismo coas novas tecnoloxías como podemos eu seguir traballando no Non lle rural. envidio nada do pueblo. Claro. Pois No, nada, é que Pois nada, efectivamente. para ir acabando... E ademais, como digo, como estuve con miña sogra e máis con Serafina, que eran moi maiores, falo a miña maneira, e o que lle pareza ben, ben, e o que lle pareza mal tamén. Efectivamente, Eu empoderarse. Claro, exacto. Non me corto. Pois para ir acabando, a min eso, gustaríame decir que este podcast foi dedicado hoxe un pouquiño a intentar mellorar a imaxe que poida ter pois a xente que nos estea a ver sobre as mulleres rurais, demostrar que somos diversas, que nos podemos dedicar a moitísimas cousas, Sí. que somos de diversas idades, formas de xeitos de ser. Sí, efectivamente. E ao hai final o a- rural facémolo Da entre miña todas. edad hai mulleres por ali que teñen complejo, non sabes? Así por igual lles parece como unha vergonza niso. Ai, eu deso nada. Deso, Hai que estar moi ao orgullosa de contrario. vos. moi orgullosa de verdade. Pero iso mellor tamén nace coa persona. Claro. Tamén nace, pero por decir que veña unha de Ferrol así como esta chavala que é moi guapa, moi fina, non? Así, eu non me corta nada. Que non, digo, eu menos non son tampouco. Claro, Ah, exacto. Bueno, pero iso iso é maneira das persoas, Pois Sí. despedímonos desde aquí. Ai, bueno.